Quedé positivo no coronavirus, pero estou ben. Tranquila. Estou ben. Estou ben. Bueno, pois mira, polo menos aquí tempo para aprender a tocar algo a guitarra. Non sei se que estou ben. Teño tempo para facer deporte. Estou ben. E agora até resulta que xa se pode estar ao aire libre. Estou ben. Isto é unha maravilla. Eu estou ben. Agora sí que estou bem.